Como te chamas? Como Antonio. Antonio. Moito gusto. Igualmente, hombre. Está justo estar con xente así, non? Hombre, sí, claro que sí, claro que sí. Non digo por mí, non digo por vos. Hombre, pues gracias. Hostia, esto es un arte, ¿eh? É que a mí gusta que a xente probe. Porque danse conta da dificultade do que é facer isto. Claro. Porque moitos pensan que é darlle patadas aquí á roda, puñer as mans... Que o que facía eu, que era o que facía eu, darlle patadas á roda. Hostia, costa moito isto. Os eléctricos, claro, podes ter máis pulso co eléctrico, é que sí, porque estás máis quieto e podes estar máis por as maus que... Eso é acostumbrarse tamén. Claro, supoño que cando te acostumbras xa vai, non? Pero a min seguramente sería moito máis fácil co eléctrico de manter o pulso das maus quietas, non? De feito, agora os que están aprendendo de novos xa non se poñen un torno de pé, xa se poñen un eléctrico. Un eléctrico directamente, non? Sí. Eu aconsellaría empezar con estes. Claro, porque con estes é como que colles o acostumbrarte a estar quieto, non? Claro. Despois, sí, despois poño o eléctrico. O eléctrico tamén che costa un tempo adaptarte, Claro. Se estás acostumbrado a este. Claro. Pero bueno, se tes esta... Mira, se tes a base... Está claro, pero hostia, isto ten moito tempo de aprendizaxe, eh? De feito, xa che dixo, centrar o pelouro, joder, xe dixo non un mes, máis ou menos. O pelouro, dícenlle. Si, a bola de barro, chamase pelouro. Polouro? Pelouro. Pelouro. Xa tardas un mes en aprender a centralo. E pois o oficio, home, se queres facer solamente ceniceros, non sabes? Ah, non, entonces claro, vas facendo, non? Pero se queres facer moitas cousas... Se facer algo de todo, se que che fai falta 5 ou 6 anos, fanche falta. Joder.